Non fomos lonxe, deixáronnos no porto de Lorbé, sen dar máis explicacións das necesarias, é dicir, que era o protocolo en caso de civís con moitas papeletas para convertirse en reféns, que non fuxíramos, senón que nos querían quitar do medio. Sí, para evitar posibles danos persoais, pero un despacho en toda regra. As lanchas pararon motores á beira do pantalán e baixamos todos. Carlos, Alba e máis eu primeiro. Mesmo cheguei a pensar que fixeran a viaxe só para tirarnos ali á beira do mar. Ramón e Andrés baixaron despois. Os de seguridade quedaron nas lanchas impasibles. Bueno, pois aquí acaba todo, dixo Ramón mirándonos. Os tres, nada persoal nin emotivo. Xa, dixo Carlos derrotado. Non dixen nada, e iso que Salva me miraba fixamente empurrándome a falar, pero non o dixen, que se el se poñía profesional e impersonal, eu tamén. E aguantando o tipo, os dous, despedímonos ali mesmo, e así acabou a historia do tesouro, a gaita da conspiración, a leria de Little Benice e todo o que tiña que rematar. Rematou xa e punto. E punto final de todo. Volvemos? Preguntou Andrés. Non, en realidade non era unha pregunta. Era un volvemos deses dos homes de cando van de compras ca moza e din todo o tempo remataches. Ramón volviu mirarnos os tres, dixo un frío adeus ca man e marchou. Subiron as lanchas e perdéronse na escuridade da noite, no silencio do mar. A verdade é que non me deu tempo a reaccionar. Salva temía a tormenta e andaba ao abrigo de Carlos. Subimos ao pobo para buscar unha cabina para chamar a un taxi, que pagou Carlos porque nós, como sempre, andábamos en un can. No camiño do taxi ata a casa, deille voltas o tema de sacarnos daquela maneira do hangar. Podían, polo menos, mandarnos cos de seguridade que estaban de moi bo ver, e Salva xa tiña coñecemento da materia. Non esperaba que aquel fose o final. Cando ia na lancha, quero dicir, non estaba preparada e non souben reaccionar. Unha hostia nos fuciños do correcto Ramón estaría ben. E aínda así, cando o taxi me deixou diante da casa e subín as escaleiras, esperaba atopalo no sofá outra vez. E non estaba. A casa estaba en silencio, como estivera antes do breve episodio do tesouro, co ruído intermitente do mar subindo polo sumidoiro. Os días seguintes foron de reasentamento, de marea baixa, de galletiñas saladas e manta no sofá fronte á tele, Paco e Sandra no pequeno, Salva máis eu no grande. Sí, Paco quedou con nós, sen cartos e sen ganancia. O que é o amor? O dos cartos e a ganancia démolo por suposto, como a inocencia, porque preguntar non lle preguntamos. De feito, desde o día da lancha, evitábamos o tema do tesouro ata o punto de nin ver os piratas do Caribe por moi bo que estivese Orlando, nin de ver a Illa do Tesouro por moi boa que fose a banda sonora dos Chieftains. De Alicia, Carlos e Andrés non volvemos a ver máis. Non era que os botásemos en falta, só era unha simple observación. Tampouco volvemos falar dese tema. En realidade, no período de readaptación non falamos moito de nada. Eu non quería poñer a Sandra no compromiso de ter que defender a Paco. Salva non quería poñer a Paco no compromiso de defender os seus amigos. E Sandra, Paco, Salva e todo o bicho que me coñecese un pouco non quería escoitarme soltar o rollo do tonta, inocente e ilusa, do porcos que son os homes, do... Bueno, diso en definitiva. Os cartos acabaron onde tiñan que acabar, porque é ben coñecido o dito de que os cartos chaman os cartos, e nós non tiñamos diso. Ramón tampouco, pero tiña o que se coñece como posición de poder, e poder de negociación. Polo que souben, un tempo despois, cando xa a senreira non tiña efecto, Ramón e Andrés volveron ao hangar e negociaron co concellal o reparto do tesouro. Non pola vontade do concellal, senón pola imposibilidade de salir de ali se non chegaban a un acordo. Se eu xa non vira lóxico que saíran todos canda nós deixando ao concellal e ao seu exército nun corredor escuro, sen deixar a ninguén na entrada. Daquela non lle dei máis voltas, foi despois, cando fun necesitando que as cousas cadrasen. Non cadraban. Só poñendo como excusa a cobiza se explicaba. O do concellal, quero dicir. O de Ramón era máis sinxelo. Obviamente, non todas as súas forzas eran as que se vían, aparte de que era unha instalación central, lixeiramente clandestina pero central. O concellal conformou ca cantidade que lle prometeran os da Caixa como comisión. Decidiuno así. Preferiu quedar cos cartos e buscar unha mala explicación para non darlle toda a súa parte ao director da Caixa. A quedar ben con el, pero con menos cartos. A explicación que lle dou, como xa podedes imaginar, foi que nós, Salva e máis eu, quedáramos cunha porcentaxe polo rescate. Manda truco. O resto, que viña sendo unha pasta,
repartírono a partes iguais entre Andrés, Alberto e Ramón, que tamén quedaron a gusto, porque Paco, na súa cegueira de amor, chamounos por teléfono antes de que Salva e eu chegáramos e lle contáramos a Sandra que só fora un entretemento, porque non o fora, e porque ao final os seus sentimentos eran sinceros de verdade, o único bo que quedou de todo, o único que nos permitía mirar cun sorriso as obras de desescombro da zona cero. Das concelladas tampouco se volviu saber nada. Se a súa intención era facerse con Lite Benice, fixérono en silencio, porque non se publicou ningún escándalo, nin sequera na rumoroloxía. E nós víamos como o noso medio de vida se esvaecía, mentras as eleccións municipais confirmaban o contento da xente ca recuperación da zona cero para toda a cidadanía. E xa ninguén se lembraba dos recuperadores, nin das tendas centrais, nin os turistas viñan xa buscando historias de tesouros afundidos, nin as festas clandestinas sacaron da torre. Sí, cada vez tiña máis a impresión da gran verdade do título aquel de «Nadie hablará de nosotras cuando hayamos muerto». Non é que me estivese facendo vella, que sí, nin que vise preto o noso final, que non. Só era unha sensación de que non se pode loitar contra a rotación da Terra, por moito que unha pense que andando a contra o pode facer. O mar sempre volve ao seu.